Galicia vai a remitir tamén entre hoxe e mañá a primeira entrega dos proxectos que presentamos para ser beneficiarios do fondo de reactivación europeo. Trátase de 108 proxectos que supoñen un investimento de 9400 millóns de euros. Esta é a primeira entrega, por suposto que estes 9.400 millóns se incluyen os 3.200 dos sete proxectos xa coñecidos. Como digo, esta é a primeira entrega, unha vez que coñezamos as directivas da Unión Europea que vai a regular os fondos e o propio plan que o Goberno Central ainda non revelou, haberá máis proxectos, probablemente, os estamos analizando, pero xa a primeira entrega ascende a 108 proxectos con 9400 largos millóns de euros